Erva de enamorare, a erva namoradeira, a erva de enamorare, traigo a una fadriqueira. Levo falado con moita xente que din que sí foi verdade da erva. Que é a consecuencia da erva que se enamoraron. Iso sí que yo levo escoitado a moitas parexas. Dame 2 ramiños para levarlle ás miñas fillas, porque están solteiras. E logo querías botar da casa. Home, botar da casa non, pero elles moita hora de que busco mozo. Esa é correcta. Así, moitas veces. Aunque en realidad a xente din que non é creyente, eso é fácil de creer. Porque ti agora, ti imagínate que teus pais viñeran aquí toda a vida. Ti cando és pequeno non crees. Pero cando vas sendo maior, que te vas poñendo xa na edad deles, non, a realidade é esa. Vou ir ali porque meus pais foron toda a vida. E atrás de ti acarréalo pos teus netos. E acarréase de generación en generación. Despois de haberla pasado pola iglesia, tes que levala e poñerlle 3 follas nun bolsillo a alguén que che guste sin que se entere. Meterlle 3 ou 4 folliñas no peto sin que a persona se entere. Esa é a cuestión. E uns din que lle funcionou, que lles foi moi ben, outros din que lle foi moi mal, e digo eu, home, no San Andrés soubo o que tiña que facer, mellor solo que mal acompañado. Ou non? As parexas irían a outra cousa, e traían a erva na mão. Por aquí todo era mala erva, cousa incómoda, toxo, braña e se non era pasto, non, para o gado. E o único que había en todo o peirao donde os mozos podían ir a mocear eran esta erva de enamorar, que medraba como se fora unha mantiña moi cómoda e moi mullida, como moi acolledora, non? E dai quedoulle o rollo da erva de enamorar, ou a erva dos enamorados. Nos sitios difíciles non se acaban, non sabes? Acabase onde é moi fácil de collera, pero hai sitios que non se pode coller, que é moi mala cosa. Poder pódese, pero non te vas a amarrar nunha corda para coller, non sabes? Porque normalmente a salsa come todo, pero esa planta non come. Non, porque xa é Porque sale no medio das pedras. Sale no medio das pedras. Nas regañas esas, sin apenas terra, sale ali. Están nos sitios así. Bueno, a miña muller era difícil cando era nova, non era tan fácil, non? E menos para min, que eu non era guapo. Entón non o tiña fácil, entendes? E dixei, voulle meter a erva, non? Funcionou. Moi ben, Iso está comprobado.